A Xunta de Galicia puxo en marcha o programa Elixe Galicia, unha iniciativa destinada a fomentar o turismo por toda a nosa comunidade. Entre os itinerarios dispoñibles atópase Vilanova de Arousa. A vila recibiu hoxe os seus primeiros 50 visitantes. Hai un programa da Xunta de Galicia que é tamén de potenciar o que é o turismo de proximidade, que se chama Elixe Galicia, para que os galegos visitemos a nosa propia terra, e un dos destinos que buscaron foi Vilanova de Arousa. Entón, pois, hoxe temos o primer deste Elixe Galicia, que será un autobús, como veron hoxe, de xente todas as semanas, que van agora a visitar o museo, van a recorrer o pobo, van a facer compras aquí, tomar un café ou comer en Vilanova. Para Vilanova, participar neste proxecto ten dous obxectivos fundamentais. O primeiro é incentivar o consumo nos negocios da vila e o segundo, dar a coñecer Vilanova. Esta xente chegará ás súas casas e dirá ás súas familias, a seus fillos, a seus irmáns, aos amigos, pois estuven en Vilanova de Arousa, e dirá o que opinan de Vilanova de Arousa, e dirá, pois mira, podemos irnos tamén un fin de semana a Vilanova de Arousa, ou un día no verán a Vilanova de Arousa. Entón se trata diso, non só a presencia, sino o que supón de expansión do nome de Vilanova de Arousa por a importancia turística que ten. Entón, cada viaxe que ven, cada persona que ven, sabemos que Vilanova gusta e vai a ser un altavoz cada un deles para que veña máis xente. Dende o goberno local sinalan que coa mellora da situación sanitaria é o momento de desenvolver iniciativas para incentivar a economía local, especialmente nos sectores que peor o pasaron como a hostalería e o turismo. As previsións do Concello son moi positivas. Aproveito para decir que as reservas para a temporada de verano, as expectativas son non boas, son magníficas, moi boas, todo o mundo, tanto de alquiler turístico como de campings e hoteles, nos din que as reservas están crecendo, pero en poucos días creceron moitísimo, non está a 100%, pero bueno, os que conocen o tema din que isto vai se encher en verano. Os visitantes continuarán achegándose a Vilanova unha vez por semana. A súa estancia será dun día percorrendo todo o municipio. As diferentes rutas de Elixe Galicia tamén inclúen máis paradas noutros puntos da comarca do Salnés.